O PP de Noia defende a súa xestión no goberno de Noia durante o seu tempo fronte do mesmo. Freire apunta que todo o realizado polo momento son proxectos impulsados polo anterior executivo. O Concello de Noia mudou de inquilinos o pasado mes de agosto, logo de que saíra adiante a moción de censura presentada por PSOE, En Marea, BNG e polo concelleiro non adscrito, Luís Anlamancos. O Grupo Popular, que encabezou o anterior executivo local, defendeu a súa xestión e o bo traballo. A maioría das actuacións e investimentos e obras que se estuveron realizando a toda agora son actuacións que nós tiñamos xa xestionadas, conqueridas, que ese investimento estaba, digamos, aprobado. En algúns casos son obras que estaban incluso licitadas e adxudicadas, caso da Factoría da Mocidade na Chaínza, ou actuacións relevantes como a obra que se está facendo na depuradora de Barro, que supón un investimento de en torno a 3 millóns de euros, ou a obra que se estuvo facendo na estación de tratamento de agua potable, que supón un investimento en torno a 1 millón de euros, ou 1,5 millón, e logo distintas actuacións de saneamientos, de pavimentación, de melloras nas instalacións municipais. O igual que no Coliseo Noela, onde apunta que actuou a Xunta despois do traballo realizado polo anterior goberno municipal, a actuación coa que se solucionaron diferentes problemas que presentaba este edificio. Todas esas actuacións que se desenvolveron ao longo destes últimos 4 meses dende que chegaron ao goberno, pois prácticamente eran actuacións que estaban aprobadas, adxudicadas, en fase de licitación ou en distintos trámites, e quedan todavía moitas actuacións que estaban aprobadas, que deberían licitarse nas próximas semanas ou nos próximos meses, que corresponden a xestións e a actuacións aprobadas por o anterior goberno. E o que nos parece lamentable é que, lonxe de buscar un certo entendemento e unha certa concordia en determinados aspectos importantes para a vila, pois o que se faga é unha campaña de desprestixio e de descrédito. Freire lamenta que o actual goberno opte por realizar campañas de difamación e calumnias para desacreditar a súa xestión.